O Pósito Rianxeiro traballa xa na mellora da actividade extractiva nos seus bancos marisqueiros, afectados polos temporais deste pasado inverno, o que provocou unha elevada mortandade de marisco. Nas últimas semanas, o Pósito contratou a unha empresa especializada que está a realizar mediante unha embarcación o fresado dos fondos da Enseada de Beluso, unha das zonas de traballo máis empregadas polo marisqueo a pé, co que se intenta mellorar a súa productividade. Labrando as zonas de marisqueo a pé, unhas zonas que son zonas de algo de fango duro, máis ben, que son moi productivas de marisqueo a pé, que é a mellor zona que teñen elas, que estáse labrando cun barco polo motivo de que para traballar elas, como manda a consellería, co sacho, sachando e todo, é moi complicado, é un traballo moi duro para exercer aí. O que estamos facendo é pasándolle un barco para axudarlle ao marisqueo a pé un pouquiño na regeneración do banco este, que para elas é moi importante. Unha vez realizada esta actuación, o Pósito acometerá tamén o resembrado desa zona, en base a un plan de rexeneración que debe aprobar a Xunta, e que agardan inclúa tamén a ameixa xapónica. Que a día de hoxe o plan que se estaba planteando desde a Consellería xa se presentou desde a Cofradía de Rianxo, pero o que nos están dicindo é que a japónica que non entre. Esperemos que a resolución viña positiva e que si entre, porque contábamos con eso. O patrón maior rianxeiro mostrouse tamén crítico coa Consellería polo retraso na sinatura dos convenios que permitirán que as mariscadoras poidan cobrar polos traballos de rexeneración que están a realizar. Os convenios se firmen canto antes, porque a final deste mes xa hai que justificar os 2 meses estes de traballo que se la van facendo, tanto as mariscadoras de Rianxo, que, a día de hoxe son 4 solas, pero si están facendo os seus traballos das 4 horas e os 12 días diarios, e a final deste mes hai que pagarlle a esa xente o seu traballo. Os convenios están sin firmar e non sabemos ainda nada de como está a situación toda esta. Esperemos que se nos diga algo ou que dunha vez por todas se firme o convenio, polo menos para ter esa tranquilidade de seguir facendo os traballos de regeneración.